É meu, e fago con ele o que me sai da gana. Pero se está novo, do trinque. Non é que este, é que é novo. Por que tens con ele? Porque non me gusta. Pois o mandil é o mellor que hai para traballar. Pena non o sexa tamén para homes. Home, está a funda de traballo, pero non é o mesmo. Non a cae tan ben. Ademais, cando ergue os brazos, metes a costura entre os aqueles e é incómodo. É o regalo que lle fixo o Cabanés polo día dos enamorados. Calará a boca. Non se regala un mandil por San Valentín. Acabáramos. Claro, por iso está enfadada Manola. Quería un regalo máis romántico ou algo así, non? Tiñes que ver os nerviosos que estaban pareciendo os adolescentes. Pero que parvadas dis? Cala a boca, lercha. Non é vergonza ningunha. Facedes moi boa parella. Pois a min esa parella non che me gusta nada. E a min menos. A ver, por que non? Por que non vos metedes nas vosas cousiñas? Porque non teñen nada que ver un co outro. E o Cabanés sempre ven con un par de voltas, que é moi revirado. Ai, que pesados, que non hai nada entre nós. Eu, cando os vexo xuntos, vexos moi a gusto e rin moito. Si, das maldades que din. Que só é un veciño que ven botar unha parola de cando en vez. Xa, claro, claro. Pero dá a casualidade de que lle fixo un regalo por San Valentín. Non pasa nada, A min pareceume un detallazo. Eu regalo algo e estou ao servizo dos comerciantes. E regalo ao Cabanés é todo un detallazo. Nacho, a ver, determinadas cousas valen ao principio dunha relación. A ver, Nacho, que cho hai que explicar todo.